bonitas, como podemos ver en el Luiña. Podedes ir a esta praia en verano, a auga está moi quente. Sole ser moi transparente. Vos, aparte deses lugares interesantes, tamén hai persoas moi importantes, como David Carlos, que saiu a andar. Xa estuvo aquí e prometeunos unha medalla. Tamén ten unha iglesia moi importante, a iglesia de Tal, que foi construída no século XIX, ao XVII. Logo, está o Pazo de Aldán, que, aunque parece que ten que é moi fantasmal, aí vivían uns reis. Podes chegar ao Pazo de Aldán por este camiño, o Bosque Encantado. En realidad, chamase o Bosque de San Cibrán, pero os nenos pequenos chamanlle así, porque cando van de excursión aí e dicen que van ao Bosque de San Cibrán non lle gusta, entón puseron ese nome. Aquí está a Abiscal, San Feliantes. Saí dun clube moi importante da Aldán. Logo, aparte de este clube de Abiscal, tamén está o clube máis importante para mí, o de Rápido Bahía, que forma parte del. Neste clube ten 9 categorías. E como podemos observar, ten moitos anuncios no campo. Agora, xa para rematar, espero que gustas a miña exposición e xa podedes vir a animar ao meu equipo en San Amaro. Aquí vos deixo con isto.